Ben, e xa por último, como os exemplos de uso de Gemini, volvendo ao noso profe de biología, vamos a abrir un mundo, que é un mundo enorme, o que pasa é que vamos a facer unha pequenísima introducción a isto, que é a posibilidade de pedirle unha pequena aplicación informática que faga algo que eu quero, vale? Entón, estamos no noso Gem. Para facer aplicacións informáticas hai que vir aquí a Canvas, isto xa é obrigatorio, de acordo? Voulle pedir ademais aquí que razone, porque quero que pense ben o que lle vou pedir. E a idea é esta. Antes no Notebook LM fixemos un xogo destos de tarxetas e non podíamos sacalo de ali, de acordo? Inda que o Notebook LM ten algún botón que pon exportar, pois, bueno, vades a ter polo menos algún problemilla. Entón, neste caso, vamos a pedirle o seguinte. Vamos a pedirle, crea unha, ou se vamos a falar, unha aplicación en HTML de archivo único. Esta é a parte máis técnica, vale? Necesitamos que sexa un archivo HTML, que é unha aplicación informática moi flexible, que se abre con calquera navegador, pero ten que ser de archivo único, para que non sexa máis fácil de manejar e de subir a Edisgal, vale? Bueno, entón, vamos a crear unha aplicación de HTML de archivo único para crear un pois que podemos crear un xogo de tarxetas para facer na clase no que a parte dianteira poña unha pregunta e agora doume conta que quero que a pregunta sexa sobre o vídeo que vamos a ver na clase. Entón, o que vou facer é engadir o Notebook LM que temos. Nese Notebook LM eu sei que teño algúns arquivos, teño todos estes arquivos, e o que me interese é este. Así que copio todo isto, vale? E así xa podo facer referencia entón, no que na parte dianteira poña unha pregunta do vídeo que é o proxecto Xenoma G4C tal cual, vale? Na parte posterior veña a resposta e o profe poida marcar cun botón de correcto ou falso se dá por válida a resposta da clase. E así deixemos aberto para que non sexan preguntas cerradas e que pois podemos interactuar ca clase e decidirnos se a pregunta está ok ou non. Entón, pois neste caso o único que pediríamos sería isto, vale? Debe haber un total de 20 tarxetas en orde crecente de dificultade, vale? Cun contador ben visible que marque o número de acertos e fallos e un reloxo que marque o tempo utilizado. Ben, entón, eu aquí xa estou pedindo unha cosa moi concreta, vamos a ver que tal o fai, vale? Voulle poñer tamén, dalle un estilo visualmente vistoso e agradable.
para os alumnos de primaria e que interpreten o que penso con isto, vale? Entón, o que lle estou pedindo aquí é unha aplicación HTML, vale? Isto realmente é un texto, o que lle estou pedindo é un texto, solo que un texto escrito nun idioma que eu non comprendería normalmente, pero que un ordenador é capaz de convertir en algo en pantalla, vale? Por eso Gemini pode facer esta tarefa, porque eu pido un texto e el dame un texto. É un texto especial, pero un texto, vale? Ben, Canvas, fundamental, e razoamento. Entón, vamos a dar. Entón, dividirá a pantalla en dous, está baseada no vídeo e empeza a xerar este texto en función da petición que lle fagamos, pois tardará un poquinho máis, un poquinho menos, normalmente entre segundos e un par de minutos, tampouco suele tardar moito. Unha cousa que non falamos demasiado está, reintentar sin Canvas. Vale, vamos a deixar, a ver se acaba. Ben, unha cousa que me está pasando é que xa me pasou ali en directo, vedes por certo que aquí están as preguntas. Así que, aínda que isto é un texto que eu non entendo en xeral, sí que podería buscar a zona que eu entendo e retocalas, vale? Ben, por algunha razón nesta conta miña persoal non acaba de funcionar moi ben, porque eu debería ver aquí o resultado. E só vexo o texto limpio, vale? Non vexo o resultado. Entón, neste caso tampouco é moito problema, porque nós o que íbamos a facer era precisamente copiar este texto, de acordo? Cando fagades vos na casa, seguramente aquí teredes o resultado visual do que queremos. E o único que temos é que vir aquí, a compartir e exportar, e copiar o contenido, vale? Desta maneira teño este texto copiado, vale? Este texto, se o abro cun navegador de internet calqueira, vai abrir un xogo. Entón, para poder guardalo ben, segunda parte técnica, teño que abrir un programa de edición de texto o máis simple posible. E o máis simple é o Notepad, bloc de notas. Abro un bloc de notas, abro aquí un novo e pego todo o que acabo de copiar tal cual, nin me preocupo, nin toco nada, vale? Pego todo e vou no guardar. Arquivo, entón vou no guardar como, e aquí a condición é que lle pida que non vou guardar un arquivo de texto, sino que vou guardar un arquivo como eu queira, e eu teño que querer, vou no guardar aquí directamente, aquí vou ter moitas cousas e non vou me perder, vou no guardar en descargas, vale? Vou no guardar como tarxetas carracedo.html. Entón, estas son as dúas condicións. Teño que marcar aquí todos os arquivos para que me deixe lexir e que sexa un arquivo HTML. Gardo, xa podo cerrar isto. Entón, agora, se abro un navegador de Windows que teño aquí e vou a descargas, aquí teño a aplicación. Como vedes, é unha aplicación en texto, non ocupa prácticamente nada, vale? A maioría destas ou todas son así moi sencillas, e se fago doble clic sí que xa me vai abrir nun navegador e aquí teño as tarxetas, vale? Entón, a que nos parecemos máis os nosos pais e os nosos amigos? Bueno, pues están os nosos amigos, entón vemos a resposta, perfecto, e entón o profe marca correcto e incorrecto. Ben? Bueno, neste caso, pola dinámica, pois eu abriría esta aplicación no meu ordenador e xogaríamos todos xuntos, pero se en lugar desto pido pois un xogo de arrastrar ou soltar ou un xogo no que eu teño que acertar a resposta antes de pasar a seguinte, entón poderíamos colgar esta aplicación en Edisgal, que é o que vamos a facer agora para que vexades como se ve, vale? A lógica deste xogo que acabo de facer eu é máis ben para que abra eu no meu ordenador, pero bueno, supoñemos que quero levar isto a Edisgal. Bueno, pois é tan sinxelo como isto. Vamos ao noso Edisgal ou Moodle ou aula virtual, que é o mesmo. Vale, e aquí, por exemplo, vou no colgar neste curso para borrarlo despois, a ver se me acordo. Vamos a modo edición. En calqueira deles, por exemplo, aquí vamos a engadir. E só temos que engadir un arquivo.
Esa é unha das ventaxas de ter feito un archivo HTML único. Arquivo, vale? Voulle poñer tarxetas e vou subir o arquivo que o teño aquí. Aí vai. O archivo HTML xa o entende perfectamente. Voulle poñer aquí de apariencia que abra nunha ventana nova, vale? Que é sempre máis útil para que non me este aí facendo saltar o Moodle. Guardar e listo. E agora, cando os alumnos abran isto, pois sempre teñen aquí o xogo de tarxetas que cun ping xa mo abre aquí, vale? E o bo desto é que non fallan nunca, son arquivos moi sinxelos e que as posibilidades de facelo máis complexo aumentan moito, de acordo? Podemos facer cousas moito máis traballadas. Isto, por suposto, é unha proba super inicial, moi pequeniña, pero podemos complicarnos a vida máis se queremos e podemos facer xoguiños. Vou vos ensinar algún que teño aquí feito tamén así para estas cousas, pero por exemplo este xogo infantil é unha rastra solta, pero neste caso xa lle pedín unha pantalla de inicio, temos un fondo animado, isto sería para infantil, e temos que arrastrar pois o señoriño á casa e a vaquiña ao prado, o paxariño para arriba e o patito para aquí. Entón son un campeón, de acordo? Este tipo de xogos de arrastrar e soltar son moi fáciles, o que pasa é que para que quede algo realmente utilizable necesitas un poquinho de tempo, un poquinho de práctica, vale? E no voso caso, que é secundaria, pois bueno, hai moitos destos que quedan un pouco eso para máis para xente pequena. Outro que tiñamos por aí que viéramos é, deixademe ver aquí un momentiño, tedes aquí varios. O xogo infantil que vos acabo de ensinar, este de Corpo Rosalía é moi similar, é unha arrastra e solta, e logo este Juego Dominó que fixemos no noso centro, vale? Que ten un montón de imágenes, vale? Esas imágenes son necesarias para o fondo do xogo. Entón, se eu descargo isto, se queredes descargalo, aí estamos, vale? Teño aquí, vou sacar o escritorio, que non sei se tería xa un. Sí, xa debía haber un aí, vale? Así que vamos ao escritorio e o xogo do dominó, que, como vimos en clase, un dominó son 28 fichas por 2,56 fotos. No seu día eu fun facendo estas fotos co Nano Banana, que é o modelo de fotos de Gemini. Funlle pedindo unha imaxe de cada un dos autores, vale? Logo recorteinas, prepareinas, e para que cargue no dominó eu poida, se empezo o xogo, teño que ir enlazando pois quen fixo o motor eléctrico, de acordo? Entón, Tesla non foi, vale? Teño que buscar aquí de quen será o motor eléctrico. Pois o motor eléctrico non o teño moi claro. O principio da inducción agora mesmo, Faraday, non? Efectivamente, pois Michael Faraday, e agora teño que ver quen inventou o paracaídas, que este sí que me sona, que foi aquí Leonardo da Vinci, e teño que ir enlazándoas, vale? En función do que eu me esmere, pois pode quedar unha cousa máis xeitosa e sobre todo máis utilizable ou menos utilizable, vale? Entón, con iso teríamos unha visión moi reducida e moi rápida de como crear pequenas aplicacións informáticas en HTML e como cargalas en Edisgal.